Ola, moi boas, benvidos, welcome my only fest and only work in English. Graciñas por estar aquí. Para nós é un verdadeiro luxo estar rodeado de arte por todos os costados e por todos os poros, non só no mundo da poesía, da literatura, sino tamén no mundo da música. Pois estamos acompañados por moitos grandes e tamén musicalmente hoxe nos acompaña, quiso estar connosco tamén Carlos Núñez, que como amigo de Paddy, de Antonio e de David Clark, e tamén non quiso perderse a ocasión de estar aquí hoxe con nós. No capítulo de agradecementos, que deben nacidos e ser agradecidos, tamén agradecerle a Víctor Hugo, como a sempre, a súa dedicación, os SIP do Solpor, que son casi os músicos residentes de Bela Fisterra, que sempre nos ambientan fantásticamente e musicalmente todos os nosos eventos cada vez que os chamamos, e por suposto a este elenco fermosísimo e maravilloso de poetas que hoxe imos a ter a oportunidade de disfrutar deles. Sabedes que hoxe é un día importante para Bela Fisterra. E por poñeros un pouco en antecedentes, sabedes que Bela Fisterra é o primeiro hotel literario de Galicia dedicado ás grandes obras da literatura universal do mar, a parte de sostible, para a súa xeotermia, fotovoltaicas, produtos de proximidade, proveedores de cercanía, bueno, todas estas cosas que fan este hotel un pouco diferente, non? E dentro das grandes obras da literatura universal do mar temos 16 cuartos, 15 están dedicadas ás grandes obras, e unha delas chamase Marea Viva, na concepción do hotel, no primeiro momento. Para eso creamos un comité de sabios que hoxe estará representado aquí por Modesto Frago, que lle daremos o paso enseguida. Eles son as persoas que fan que todo fluya, que todo funcione, e dan coas súas ideas maravillosas e co seu talento, pois que os primeiros mareas vivas deste establecemento foran, por esta orde, Yolanda Castaño, Juan Carlos Mestre e María Alessandro. María Alessandro hoxe será a persoa encargada de darlle o testemunho que non é outra cousa que un tolete, que está todo pensado, o tolete que sirve para abrir as portas de Bela Fisterra e tamén para abrir a habitación Marea Viva. Por tanto, este tolete, que obviamente sabedes que é onde se poñen os remos para navegar, nas camelas, nas chalanas, as pequenas embarcacións para pescar aquí cerquiña da costa. Bueno, pois iso será o que pase hoxe. E o que llevamos a ceder o testemunho, o tolete, non é outro que o poeta irlandés Paddy Bush. Que Paddy Bush, nun acto enorme de xenerosidade, xa estivo o ano pasado aquí, e creou uns haikus que ao final levou, macerou, traballou, reflexionou, acabaron nun poema que se chama Bela Fisterra,
que hoxe tenemos a oportunidade de ver aquí, por activa e por pasiva, porque obviamente non só temos unha foto fantástica de Juan Lesta, sino tamén temos o artista audiovisual maravilloso, de un gran talento e de unha gran repercusión. Rosalía miralle con certa complicidades, coñecense xa por traballos que teñen feitos xuntos. Bueno, pois tivo a ben tamén un acto de xenerosidade de facernos un vídeo que será o que este tematizando a habitación Marea Viva xunta con esta foto, unha caixa de luz estará arriba, non? Bueno, pois, eu non me quero alongar moito porque o evento, obviamente, coa intervención de todos nós, vai levar un tempo, pero eso non quita que non podamos disfrutar en esencia de todo este sentimento e esta emoción. Decía o acto de xenerosidade de Paddy Bush, porque el, cando fixo todas esas cousas, non sabía o de Marea Viva. E cando nos vimos que fixera todo isto, obviamente, falamos entre todos os membros do Comité de Sabios e decidimos, pero tanta xenerosidade, tanto talento e tanto celtismo todo xunto teñen que ter unha plasmación directa neste establecemento que pretende unir todo o Atlántico, todo o celtismo e todo o norte de Europa. Por tanto, agradecerle tamén a David Clark e a Antonio de Toro, que Antonio de Toro, a min chamame armadanzas, pero él tamén é un gran armadanzas, e isto non sería posible sin a súa axuda. Eso sería imposible sin a súa axuda. Tamén coa traducción de David Clark tamén axudará Miguel Xirales, que, como ben sabedes, forman parte de Armellín, que é o estudio da Universidade da Coruña, dos estudios irlandeses, non forman parte del, e eles foron introducindo a Paddy Bush aquí, e trouxeron aquí noutras outras ocasións, e depois creouse este enamoramento inmediato entre todos nós. E a maiores tamén hai que decilo, temos connosco a Isi Suárez, que é unha xoieira que está situada en Santiago, o seu taller, e que tivo a ben facer unha xoia exclusiva para os Marea Viva, que é unha tecla dunha máquina de escribir antiga, coa letra B de Bela Fisterra, para poñer o carón do seu corazón. Por tanto, sin máis, eu quero agradeceros a todos vos que estedes aquí, e cedo xa a palabra inmediatamente a Modesto Fraga, que vai a falar en nome do Comité de Sabios de Bela Fisterra. A verdade é que é un placer inmenso volver a encontrarnos con Paddy Bush. Para o Consello de Sabios de Bela Fisterra é unha honra inmensa. Nós tiñamos claro, a partir do ano pasado que concedemos a Marilar, que tiñamos que dar tamén un salto, aparte de que tivemos a inmensa fortuna de que todas as Mareas Vivas son premios nacionais, que non é calquera cousa. Marilar é Premio Nacional de Narrativa, Yolanda Castaño é Premio Nacional de Poesía, como sabedes, e Juan Carlos Mestre igual. Nas anteriores edicións quixemos entroncar, a nosa idea era entroncar primeiro, claro, o hotel, como vedes, as habitacións, os cuartos son casi todos figuras masculinas, non? Entón tiñamos esa débeda de poñer en valor tamén a muller, cando nós somos unha literatura, a única literatura, unha das poucas literaturas do mundo, que ten como figura central unha muller, que Rosalía. Non hai moitos sistemas literarios que poidan dicir que teñen unha gran figura das indiscutible como é a galega, pero aquí non se vía. Entón, tomamos a decisión de asignar a primeira edición a Yolanda Castaño. Yolanda Castaño é unha, como sabedes, unha voz poética moi representativa da nosa literatura, que tivo ademais un vínculo moi estreito con moitos poetas da nosa xeración, dos 90, non? Que viña aos actos do batallón. Entón, creo que acertamos. Despois, tiñamos que dar un salto tamén a outras fronteiras, e o tema arraiado tamén nos tiraba moito. Juan Carlos Mestre, como sabedes, é unha figura central da literatura, non? É o vínculo ca literatura galega, como sabedes, con ele era moi importante, e foi un luxo auténtico contar con ele aquí, non? E despois, Marilar. Marilar é compañeira e unha referente para nós, non? Compañeira do batallón literario, que ela sempre confesa que escribiu poesía tamén, grazas un poquinho tamén ao labor que compartía connosco no batallón, nas actividades, non? Este ano facemos 30 anos, precisamente, da creación do batallón literario. E para nós que Marilar aceptase formar parte deste proxecto tan ilusionante era moi importante.
E despois, como ano pasado tivemos aquí a sorte de ter a Padibus, que dicir, non, dos vínculos de Galicia con Irlanda, non? O mundo gaélico, que dicir, Galicia non se entende a nosa cultura, a nosa literatura, a nosa música. Temos a Núñez aquí, temos, bueno, o Lubre, Villadoiro, dicir, a nosa tradición musical e literaria, Pondal, por exemplo, o Olimpo Celta, cando miramos o Monte do Pindo e vemos iso, non? Que Pondal e Otero Pegallo denominaban o Olimpo Celta, ese vínculo non con a literatura irlandesa era moi importante. E abrimos a mente, decidimos, por que non dar ese paso, non? Porque hai moitos vínculos, máis alá do que disto, non? Está tamén, claro, Pondal é un autor da Costa da Morte, é o pai dos escritores da Costa da Morte, da tríade canónica do Resurdimento. Pero tamén Plácido Castro, que era Fisterrán. Plácido Castro, sabedes que é o pai do Cubión, pero o seu pai era Plácido Castro Rivas, que está a Medium aquí, Alexandre Medium, que hoxe é quen dirixe ou leva ao museo que donou Plácido Castro. O seu fillo foi o primeiro traductor da literatura irlandesa ao galego, non? E iso é moi importante para un Fisterrán, nós que somos esta Fisterra atlántica con eses vínculos, que sexa precisamente novela Fisterra onde podemos manter ese vínculo tan potente. Para nós era un reto importante e foi unha enorme satisfacción e un agradecemento que quero transmitir en nome dos compañeiros e compañeiras. Vou nos citar a todos apuntinos porque teño medo de esquecer algún e que despois que son Antón Castro, que é todos coñecedes, un gran experto, un profesor de arte tamén, unha figura importante, un xián. Vieito Romero, que tamén está no Consello de Sabios, bueno, que dicir tamén de Vieito Romero, Xoán Creos e Cobi Carrasco, non? Tamén están no Consello por o enfoque tamén da arquitectura, da visión das outras disciplinas. Rodrigo Costolla, que acaba de presentar a semana pasada, é o único autor, sempre de Pepe, non? Que publicou toda a súa obra en Bela Fisterra. Xosé Teiga, que é o que leva máis ben as cuestións de diseño, é o mesmo, non? Quer dicir, somos un consello un pouquinho plural, pero tiñamos claro que este paso era moi importante por todo o que lle debemos ao mundo irmán, non? Das nacións celtas da historia con Galicia, non? E por iso quero dar as gracias a Padibus por acompañarnos e por formar parte desta experiencia nosa, darlle a benvida en nome de Fisterra e de toda a Costa da Morte e de Galicia. Moitas gracias. Turno agora para Marilán Alexandre, que vai a ser a persoa que en uns momentiños, logo da intervención de David Clark, procedamos á entrega do testemunho. Marilán. A Padibus bardo mareante. Ben querido Padi, benvido no nome da Irmandade dos Ventos, Angaot, Nordés, entre Coireán, o pequeno caldeiro que o invasor chamou Waterloo, e Fisterra, no nome dos vincarios prendidos coas pugas dos toxos, iluminados coas súas escintilantes flores. Na ledicia de entregar o facho da marea viva ao bardo Padibus, pois desde a tumba de Seine, a súa muller, falas de ti a ti con Amerguín, bisneto de Bregan. Que máis ha caído que a ti, Padi? Pois plantaches a túa casa en Iberal, Uibrazar, desde onde case podes enxergar a Inbear Sena, a bahía onde, segundo a lembra, desembarcaba Amerguín cos milesios procedentes de Galicia. Entoou o canto de Amerguín: eu son o vento mareiro, eu son un tombo na enchente, eu son o gruar das marés, eu son o cervo de 7 puntas. E ti, Padi, tomando a voz de Seine, dialogas con ele. Se ti es o vento mareiro, eu son a auga arreizándome coa túa aireza. Se ti es un tombo na enchente, eu son a cuncha soñando coa túa chegada. Se ti es o gruar do temporal, eu son a maré lambendo a area baixo o sol. En Coireán, Waterloo, ti vives a carón da bahía onde surdiu a poesía mítica, mais vives xunto a Doire Fionain, Derry Name, onde naceu en 1743 unha poeta histórica,
Aileen Dubny Connell. O 4 de maio de 1773, Aileen compuso sobre o cadáver do seu home, asesinado polo xerif inglés, o Caenenal Aquila Gay, un pranto excepcional, o primeiro poema da tradición literaria oral irlandesa en gaélico que chegou ainda nos anos 50 nesta bisbarra en Toba, polo menos, ainda nos anos 50 as mulleres entoaban un pranto, improvisaban un pranto cando saía pola porta da casa o corpo do seu home con destino ao cemiterio. Eu non o vi, xa sabes que eu non tiño en Madrid, mais as miñas cuñadas sí que o vi. A poesía de hoxe, en Irlanda e en Galicia, afunde as súas raíces nesa tradición oral. Rosalía de Castro compuso en 1863, como sabedes, os cantares gallegos, glosando cantigas populares. E que vimos desa poesía popular oral foi recoñecido en 2025 pola Real Academia Galega, dedicando o Día das Letras Galegas ás cantareiras Eva, Dolfina, Rosa, Manuela, Teresa, Prudencia, Asunción. Eileen e Rosalía defenderon a súa lingua e a súa terra. A Padi, o mareante que non precisa compás, porque leva na mente a configuración das estrelas, porque son as estrelas as que o guían desde o seu corazón. Hoxe, adoptamos como un poeta máis do batallón literario a Costa da Morte. Grazas, Padi, por todo amor. No, ahora mismo no, en otro momentillo. Pues moi rapidamente, pues simplemente dar os grazas a Pepe, o Comité de Sabios e a todos os amigos e amigas aquí de Fisterra, que é verdadeiramente terra de poetas e como amante da poesía, pues sempre unha honra e un placer estar aquí con todos vos. En nome do Instituto de Estudios Irlandeses, a Madrid, pues simplemente pues daros as gracias por sempre tratarnos tan ben na Fisterra e nesa bela terra de Fisterra. Moitas grazas. Paddy, I think you're going to say a few words. No, Sí. Paddy, please, are you going to say a few words? Yeah. Bien queridas poetas, amigos y amigas de Galicia, siento-me muy honorado de estar aquí con vos. Thank you, Antonio, for helping me with that thing. I think it's important we in Ireland know the importance of language and place, and especially minority languages in the face of everything, you know, historically in the face of the imperial languages, and today in the face of still imperial languages but driven by media and everything. The connection between the indigenous language of a place, I think, is very, very important. Pues non sei se entendiste, pues eso, vou traducir sí, simplemente pues eso, ¿no? Que Irlanda, pues eso, sente, pues eso, un camiño en común con Galicia, e sobre todo por a cuestión da lingua, ¿no? Que sobre todo as linguas minoritarias, pues de Irlanda é un sentido moi estreito, pues eso, co este máis linguas, as linguas amenazadas por ser minoritarias ou minorizadas, que faz mellor, e que hoxe en día pues tamén as linguas están atacadas por outras partes tamén, os medios de comunicación que tamén están a atacar as linguas. And there are a number of people I must thank, and first of all I think Marilar for that lovely introduction she gave, and the research
that went into it, and research and knowledge of where I come from and so forth. I really appreciate what went into it. I also, appreciated Marilar's work. I translated 2 poems, one which she wrote arising from a visit to Ireland in 1968, when I think was a student in America in the summer of 1968. But also I translated a poem called Turinam, I'm not sure if I pronounce it properly, and I drove up there, thank you Pepe for the loan of the car, a few days ago, and saw in the bleakness and wildness and beauty how much of that beauty and wildness she had brought into, I think the poem is just maybe 12 or 15 lines, and I think that we are kindred spirits. I was also, when we were coming on the bus from Santiago, I was reading a two short stories by her in a book of Galician short stories in English, and one of the stories was set and took its inspiration from the name of the island of the sea wolves over here in front of us. And I also find place names, the land speaking, if you like, and human investment in the land as being a great inspiration for poetry. Pois moitas grazas, pois eso, quero empezar pois eso, dando as grazas a Loraboa, a Marilar, que pois, por seus grandes coñecimentos, a investigación que fai sempre na poesía. É un gran admirador da poesía de Marilar, que de feito xa é traductor de Marilar, o inglés ou irlandés, e coñece Marilar, a poesía de Marilar, de cando era máis novo, nos Estados Unidos de América, que eso. Tamén a Marilar, pois, decía, pois eso, no? que bueno, a fermosura que ela describe na súa poesía, el o ve aquí, ademais, e das gracias a Pepe por levarle a ver a salvaxe fermosura do paisaxe das obras que se atopan nas obras de Marilar. Tamén comparte, ademais, moitas cousas con Marilar, de feito, di que son de certo xeito almas xemelgos, no? que ten moito en común. Un exemplo que dá, por exemplo, son os topónimos, que a él interesa moito os topónimos, cousa que tamén lle pasa, como sabemos, que coñecemos a poesía de Marilar, tamén é certo da súa poesía. E, de feito, ao chegar aquí, veo en autobús o outro día, ao chegar aquí, estive a ler un relato que falaba, pois, iso, da illa dos lobos do mar, aquí, entón, eso, que facíalle pensar na poesía de Marilar. Yes, enormous thanks are due from everybody here, but from myself and Fiona personally to Pepe for his welcome to us here as a hotelier. We stayed here at his invitation last year for 3 days, I think, with Antonio, and had a reading. And I said to Fiona, my wife, that we would definitely come back soon. So we're here just a year later, and we had decided to come here and spend 10 days here, even before I knew anything about this particular honour. So to Pepe and to the wonderful Danny and the other staff here, thank you very, very much. Moitas gracias, pois dá grazas tamén a Pepe, que sempre se portou moi ben con él e con Fina como hostaleiro e unás. Invitoulles o ano pasado, 3 días, que estivemos moitos aquí presentes, estivemos rolando aquí con o compañero o ano pasado, e pasaron tamén, tanto él como a súa muller Fina, que decidiron, pois, este ano que querían volver
estar 10 días aquí. Iso, antes de coñecer, pois, eso que iban a facerlle esta honra, a otorgarlle a honra aquí. Entón, pois, eso, gracias a Pepe e aos seus compañeiros do hotel, como Dani e outros. Do my thanks as a poet to the Amergin Institute in the University of Coruña, and Antonio, Miguel and David. I know Antonio has retired from there now. They introduced myself and Fina to Galicia, so if you like, if we are here today, it is because of those three people. We had the pleasure of welcoming Antonio and Miguel to our home place to 2 different festivals, and our friendship is very, very valuable. Finally, to the people here, whether they're poets or lovers of poetry, you know, as shown in this particular wonderful anthology edited by Antonio and Miguel. Thank you to all poets like that. I have translated quite a number of the Galician poems into Irish. Now, as you have seen, my Galician is fairly non-existent, but I did, when I was translating the poems from this book, I obviously used the English versions of them to get a general picture, but with dictionaries and with the internet, I always went back to the original Galician, and you know, until I was fairly happy that that was what I was translating, not the English. So, viva la poesía, viva las poetas. Antonio Miguel, señor, pues el Instituto Amergin, que trouxemos a Galicia por primeira vez e sempre está moi a gusto aquí. E finalmente, pues eso, grazas a todos os poetas de aquí, moitos dos cales que están no volumen experimentado por Antonio e Miguel, o empeño de poesía de Fisterras. E, bueno, pues eso, ademais, está a traducir moitos dos poemas de aquí o irlandés, e que ademais, home, emprega a versión, a traducción en inglés, pero tamén usa literarios e iso para sentirse máis cercano á versión original en galego. E, finalmente, gracias e viva a poesía e viva os poetas e as poetas. Bravo. Esa parte rematou. Vale, perfecto. Pues agora, nunca chove a gusto de todos, así como hoxe estamos disfrutando deste sol, esta noite chovío, está lle dando un sol aquí que nos impide ver un pouco a parte de atrás, pero ahora levantamos porque vamos a facer o solemne acto de entrega o testemunho de Marilar Alexandre. Vamos a abrir por aquí. Amigos, noiteiros, tocaba agora. Vamos a abrir aquí. Si sabedes que aquí hai que valer por roto, podes cosir, hai que fazer de todo. Vamos a esperar a que se coloque. Vamos a invitar xa a Padi, que nos acompaña aquí, Marilar, que foi posubidora da habitación Marea Viva ata agora, e podes dicirnos que te sentiches especial. Espera un segundinho, simplemente unhas palabras para falar de Marea Viva, 2 segundos. Sí, por suposto, que antes, de feito, ao final do que falaba das grafas,
fermoso, porque eu coñezo pouca xente que sexa tan armadanzas realmente que impulse deste modo a cultura e a cultura de aquí. Foi pois enormemente emocionante ser Marea Viva e quero facer unha lembranza a Alberto Pombo, que está enfermo e non pode estar aquí, pero fixo ese vídeo maravilloso sobre un poema que está dedicado a Alexandre Nerio. Un peixe é un peixe, Un peixe é un peixe é un peixe. Por certo, Yolanda Castaño, que foi a primeira, tamén fixo o vídeo de Yolanda Castaño, tamén é membro do Comité de Sabios, ou seja que, ao final, é unha gran relación maravillosa. Bailar, dixo aquí ao lado para que fagues entrega a... Pois é unha onda entregar o facho este, non é un facho, un tolete. un tolete, a Pali. Abre, tienes que abrirlo, tienes que abrirlo. Puedes tocar xa agora mentras unha peza cortiña para que... Vamos logo a continuar agora ca participación dos poetas invitados que se presentes. Non me falta máis que repetir unha vez máis, gracias a todos por estar aquí, que este evento ten sentido se estades todos, e se estades non ten sentido ningún. Moitas gracias por dixeron outra vez, e por outra parte, por minha parte, volvo a reiterar a vosa colaboración. Vamos a empezar logo, polo orden que teño aquí máis ou menos, xa vos iré dicindo, un por un, e vai empezando Padi, vai ler 3 poemas, que o primeiro 2 van ser ao principio e un vai ser ao final. Primeiro vai ler o poema de
Bela Fisterra, dedicado a este hotel, a Pepe en particular. Ele vai ler en inglés e en gaélico, ok? E despois a versión en galego vai a ler o mismo Pepe, ok? Aí metéseme no fregado, con tanto poeta aquí, eu non sei se estaría a altura. Vou facer o que podo. Where is Carlos? Carlos está por aí, Carlos. Carlos, ¿Dónde está? que Carlos? Carlos, ¿dónde? Bueno, espera, ahora no, ahora no. Que eu non o vexo. Miguel, doctor Miguel Giralde, do Instituto de Estudios Irlandeses, direi 3 palabras sobre a poesía de Paddy Bush. Bueno, tiña máis que 3 palabras, pero Antonio sempre ten moita prisa. Bueno, nada, es un gusto estar aquí, en fin, por moito cariño sempre en Fisterra, volver a estar tanto tempo despois aquí, no? Tanto tempo despois, no, tantas veces, no? Tantas veces. O ano pasado, exactamente un ano que estivemos aquí. So thank you, Paddy, for coming again. So you are really involved together with this place and so on. 16 anos pasaron desde aquel congreso na cidade de Porto, na que coñecín por primeira vez a Paddy Bush. Algúns membros do Instituto Amerguín da Universidade de Coruña estivemos presentes ali, no que sería o inicio de outras moitas visitas ao territorio máxico de Paddy. Falamos aqueles días desta fronteira atlántica, que non é en realidade fronteira, senón un punto de encontro. E como él vivía a poucos metros do lugar no que Amerguín posera, se queremos no pasado mítico, a súa primeira pegada, o seu primeiro paso. E Santón afloraron ali as palabras sobre Fisterra, sobre o fin do mundo, porque de alguna forma Waterville, como dicía Aguilar, a pequena vila que Paddy e Fina elixeron para vivir e para formar unha familia, era tamén o extremo de Irlanda, de Kerry, da península de Iver, de Europa, da Terra, do universo, como diría Stephen Dedalus no retrato do artista adolescente. Non farei conto longo, como di Antonio, así que simplemente decir que falamos de todo isto en varias ocasións, das fronteiras atlánticas, das Fisterras atlánticas, do fin do mundo, que é tamén o comezo do mundo. Hai exactamente un ano, como diría Wordsworth nos seus poemas, lembrando sempre as experiencias anteriores, cando Paddy e Fina chegaron por segunda vez a estas terras para unha residencia literaria. Non foi o comezo de todo, pois xa uns anos antes tiveramos a oportunidade de acompañarnos a lugares emblemáticos, como Corrubedo, e eles mesmos aventuraronse en coche as serras gigantes ao norte de Ferrolterra, desde logo, como non, San Andrés de Teixeira. Agora poderíase decir que, sobre todo, debido aos bons oficios de Antonio de Toro, xa coñecen toda esta costa. Como no seu día coñeceu unha Adamando, o mesmo profesor de Toro, o premio Nobel Seamus Heaney, tan próximo ao noso corazón e a nosa institución de cadena. No último poemario de Paddy, Uncertain Passage, have copied there, pasaje incierto. Hai referencias a todo isto, e precisamente a presencia de Seamus Heaney en Carnota, que Antonio coñece tamén. Paddy e a visita do premio Nobel únense de alguna maneira nas longas costas do tempo, como diría Shakespeare. Pero este poemario, algúns anteriores, en os que virán, seguro, a idea de Paddy sobre a guiase non é só a idea de Cavafis, a idea de que a natureza e a paisaxe son transformadoras, que, como dicían tamén os románticos, a natureza fainos mellores persoas. O ser humano é mellor en contacto coa natureza. Nos versos de Paddy Bush impera tamén a idea de refuxio, a idea do grandioso. Visitei Waterville varias veces con motivo do excelente encontro de poetas que ali se organizou algúns anos, xunto co profesor Antonio de Toro, Dave Clark e outros compañeiros, Manuel Rivas unha vez, Carlos Núñez, que está por aquí, tamén felizmente hoxe con nós, tamén estivo ali facendo a súa maravillosa música. Paddy Bush é o gran intérprete da península de Iberia, o viaxeiro no tempo que logrou conectar o pasado de Amergín co momento presente. Moitas gracias.
for Pepe Formoso. This terminal shore endlessly translates itself. Finisterre, Finisterre, Ultima Thule, an Shriach Yerik. Towards what end, traveller, might you go to the ends of the earth? For tribe, for self, for knowledge, for pilgrimage, to see the midwinter sun hiss itself into the limitless ocean, to glimpse what may be behind the sun's dazzle, the sea's exhalations. If you dare the implications of that glimpse, you must climb the high headland, climb to the tower that guards the coast of death. There are rumours its custodians know what lies beyond the horizon. You may decide to settle, to be absorbed into sheltered harbours rich with molluscs, soft-noted woods that anticipate meadows, columbaria, tethered horses, oreos overflowing with grain. You may decide to test belief on an oscillating boulder, to find healing under a boulder's weight, to be gifted love in a boulder's crevices. Whatever you decide, Finisterre is where you must begin over and over again, ab initio. Evidente este poema que vai ler o Pepe dedicado a eso, sabes? Pois está cheo de referencias a topónimos de lugares moi conocidos para todos vos. Por aquí, en concreto, fala do Rio de Carnota, fala cheo de millo, fala do cabalo branco que sempre está ali pastando, fala tamén da Pedra da Valar, de Muxía, en fin, hai unha serie de maneiras simbólica do cabo, evidentemente, en fin, leete hoxe. Entón, que eu me apunto un bombardeo con todo o respeto do mundo ao que facedes vos, quero dicilo por diante, vou a estrearme no mundo de recitar poesía. Non tiña pensado facelo, pero se me pedides vos, non podo negar. Bela Fisterra. Esta costa terminal tradúcese a sí mesma sen fin. Finisterre, Finisterre, Ultima Thule, Ancriot Diet, viaxeiro. Para que poderías ir cara á fin da terra? Pola tribo, por ti mesmo, por sabiduría, por peregrinaxe, para ver o solpor desafiante no medio do inverno no mar a infinita, para asexar o que pode haber detrás do brillo do sol dos suspiros mariños. Se te atreves co enredo desa ollada, debes subir ao cabo elevado, ascender á torre que defende a costa da morte. Hai rumores de que os custodios saben o que hai alén do horizonte. Podes ficar maravillado en portos abrigados cheos de moluscos, suaves chíos nos montes que anuncian prados, columbaria, o prado, o cabalo atado, hórreos cheos de millo. Podes comprobar a crenza da Pedra da Valar, atopar remedio baixo o peso da pedra, conseguir o clamor nas fendas da laxe. Calquera decisión que acordes, Finisterrae será onde debes comenzar unha e outra vez. Ab initio. And en Gaelic. Bela Fisterra, the Pepe Formoso. An cladach sha is sheer, being the here or ashtrue fame. Finisterre, Finisterre, Ultima Thule, Land's End.
son Cain scríbe a ródaí, a néan fá tros go dtí an chríoch dheirg. Son na muintere, da hon féin, son fasa, son innebrachta, son in grían lár díri ge escant á tama féin go sisarnach san agéin da chuimsethe, son spléacha a bhfuil taobh hawl do ghala na géine da anáú na farige, má leogan tú an dúbháin na éiríonn as an spléacha úd, ní mór de tóid faoi orda an chin tíre, drapa go dtí an tóir a chaimhníonn cósta na mara. Tá sé ráite gur ólas na cléadnáirí, cad é atá na lí ar a déobh hawl an bhír. Déad fá cinne ar a bheith lonathe, bheith suaite I Galafort atá brúchtaí le slugéis, a gcuid de ceolmhara a Haringríon clúinte, Columbaria, Capellini ar téad, Óréas a churthar muí le harúr. Déad fá cinne ar de chreidir bheith rial ar bholáin luascach, ar bhíl sé íce a aimsú faoi bheach an bholáin, ar an rá mar bhrontanas is scoiltin a bholáin. Hé cinne a dhéanthar, caithfidh gur bé finis teré, láthir de hosnathe, a rís agus a rís eile ab initio. Un placer colaborar con todos vos, con tantos talentos. A poesía sempre foi e sempre será unha fonte de inspiración para a música. Esta música miña deste monte, o alalá do Pindo, recogido por San Pedro no século XIX. Bravo, maestro. Bravo. Gracias. Vai ali o segundo poema, se chama A pérdida da lingua, que está nas follas que vos repartín. Hai aquí, se alguén quere máis, teño aquí un xogo. Se alguén quere outra. Language loss. There's a poem I wrote about it doesn't mention language really, but I use the metaphor of a bird, a delicate bird, for the question of language loss, much as in the Atlanticas Fisteras. Manuel Rivas has a wonderful poem that ends with small birds of the mother tongue being at a wake. So it was something like that. Language loss for Olivia O'Leary. In Irish, the ringed plover is a fadog cloddig, and that shoreline whistling was what I heard when the bird, piping distractively and feigning a broken wing, did everything to draw me away from the small, scraped-out hollow in the sand where she had laid her 4 pebble-stone eggs. For days, with binoculars, I watched her brood, saw her weave diversions against hooded crows. She couldn't divert the storm, nor stay the tidal surge that levelled the beach
and all its hollows. Now and again, I make out high-pitched snatches of a song in despairing search of its own words. Thank you. Vai a recitar o seu poema que tendes nas follas que ahora partimos. Sí, hai algúns hai, porque este non é do libro. No, pero non ten que ver. Xa, que Ah. está todo. Vale. Tenes na folla. Que refírese a cando eu aprendí inglés en Irlanda traballando o hotel. Prender nas silvas. Calceto palabras do revés. Turrando dunha idea coa agulla dereita. A noite leo de ler. Direi sen aprendernos. Compre de andar ao da vainín antes de tecer o gransá e arán. Ir desprendendo o pico ganchudos, carrapizos, silveiras, abrollos, tan gorentosos. As ovellas non saben, coitadas, das triplas fugas a fender engorxas. Desenguedellos piñas, o calceto con elas. Leo de ler, engancho alusións, agulla en coitelo, fíos de lán, sangue, lobos, en lobos, en lobos. Nas rúas de Quilquí, as pescantinas vocean as xardas, maicrean. No seu lombo azul, os tongos deste mar. Verdes, día de vixilia. Coidado coas espiñas, día Irín. Os nenos, 4, meu labor, non adoitan comer peixe, tampouco os heróis homéricos. A brinca turra das palabras no fondo das entrañas, das preguntas, de ter o sangue un mes ou prendida da silveira, terra bravo, dinlle improductiva, onde aventureiras, uces radiantes, toxos, a bravo. Os campís de Quilquí, vento en carne viva, anticipan o subió do nordés. A porta ventosa, na estéril penedía, prende o roján, erva de enamorar. Coa la crúa calceto, o punto do arán, amoras. Aileen Daly chama os silvas, brambes, driseo. Quilquín, Quilcaoi, Igrexa do Pranto, Cabinea. No cemiterio de Rajún non hai cartideiras, só os valados de pedra terman da paisaxe, só as palabras pugnan por sair. Escarabellando coa agulla no interior, saen prendidas as venganzas. A luz estourando no mar, nos arroz de Canchicler. Procurábamos amoras para ir facer marmelada, más rabuñadas, prendendo nas silvas. O punto driseo calcétase do revés, prendendo 3 nun. Sen o revés, non entenderemos os días do futuro, nin como prender lume a, nin o canto. Vai ser no 86. Sí, estamos. Ah, que seguí, que non te seguí. Ben, pois eu vou ler un poema titulado O mar de fora. Os que sodes de Fisterra sabedes perfectamente ubicado, pero nós sempre distinguimos os fisterráns entre a costa e o abrigo, non? Entón, para nós, mar de fora é, así como a langosteira é a paz, non? O sosego, mar de fora é a dureza do mar, non? Da xente do noso povo. Este poema está dedicado ao meu avó materno, meu avó segundo, que viviu aquí nas Escaselas, nada, a escasos 300 metros. A segundo Moure Trillo, último xeiteiro. O poema di así: en mar de fora apenas se percibe a luz do día e o frío arde nos tombos da mudez máis arraigada e todo fica extraño e silencioso como unha sombra enxoita de paisaxes. En mar de fora adoito se mesturan as artes do tributo máis efémero, herdanza de salitria nosa, de homes e mulleres salitrosos, porque levamos no silencio o rostro e a palidez salgada do traballo, ese traballo inxel de remendar nas redes do encaixe máis absurdo. En mar de fora
As redes son o berce onde aniñamos nós, alén da luz escura que nos sinala a vida. Página 60. Sí, página 60. Ok? 60. Muchísimas gracias, Palmi. É unha honra estar aquí para ver a nosa obra por gracias a Pepe e a María Viva. Vou ler este poeminha que titúlase Azoutes do Refacho e di así: de San Enés Bribarca só ficarán as áncoras. Chegaredes a ver de si a memoria se esquece do rumbo que sucaron baixo a brumo os toletes. As enchagadas nádegas encollen a bancada a luz dun mediodía náufraga da corrente. Quixer, parafraseando as liñas de nostalgia, perpetuarnos cousas as alcatranadas dos araos, as mareas vermellas que interrompen a lente vastidade das peleiras, e se ao crearpeo desaferrando coas unhas a vinganza. Probablemente a xora de Bastarodes Norte que se nos foi calando os osos sin sentido, cando encheamos de gozo os vosos colos onde desbaileiraron outros cantas penas, exignios que han proer a impasível ferruxe dos motores. Cara ningures, como a palderas pervivimos a rentes da surente maruxada, esgrimindo a quietude da nosa rebeldía, o reclamo do mar do que fuximos, a singradura que imos desucando cos cómplices azoutes do refacho. Poida que xa non haxa brétema onde agochar nosa inocencia, ante salas de lama que reséquense en nos as herraduras, e sonoríos ámagos recén desposuídos do teu nome, abrilloados timóns desdebuxando o oceánido occidente. Onde as fauces da quenlla costeira devoran bombas de océano, sangra solpores a terra do mar. Os seus beizos de bobina falan un nordés envelenado e chuspen naufraxos sobre redes de cons. Na súa lingua areenta ancoran praias desertas que lamben sen medo a liberdade. As almas de salitre que vivimos dentro temos o corazón atravesado polas dentadas da quenlla e no interior dese burato atragóanse nos temporais. É por iso que na Costa da Morte latexamos con máis forza. Este poema foi escrito aí como 15 anos este pasado, fronte ás Pedras da Barca. É un placer estar hoxe aquí no mar de Fisterra, que é o mesmo mar que o da Barca, é o mesmo mar que o de Irlanda, latexando con máis forza. É unha honra tamén coñecer a Padi Baxinais de Metlle, a Nor. Cando trincas as arestas do meu nome, os nosos beizos abrazan as as relampo dos faros. Pronúnciasme e alustra o meu cráneo o voo dos tumbos en lingua ardora. O achegarnos cegamos trebóns,
tócasme, e unha marea de pel atragou a nosa voz. Musicámonos o nordés que xames sega a fenda pola que rompe augas a morte da palabra. Bos días, bueno, é un placer estar aquí hoxe tan gratamente con tantas persoas e este público maravilloso, e a verdade é que un pouco ese fondo, porque a verdade non sei se os deuses daí do Pindo e as posibles musas atlánticas que la terán aí que pensaran de nós, desde logo que lereuse cousas maravillosas, pero bueno, temos que ser humildes fronte a un escenario tan maravilloso. O poema que eu teño aquí é un poema moi antigo meu. Eu estaba no servizo militar alá en Cartagena e lín, que me parece un poeta maravilloso, que moitos coñeceredes, Juan Gil Albert, estivo exiliado, amigo de Cernuda, de toda esta xente dos republicanos, e ele, aparte un gran narrador, un gran poeta, é un home cunha profundidade no análise do que pode ser a mediterraneidade desde o punto de vista dun alicantino, que a mí me fascinou un poema del que dicía es un mediterráneo, es un hombre acuñado por un mar, por un clima gracioso. E logo establecía, é un poema moi breve, pero establecía unha cartografía impresionante, que por un lado vía el Verger provenzal, por outro se asomaba a lo lejano asiático. É un poema extraordinario. E surdiu este poema, bueno, Fosiño, ao lado daquel magnífico poema del, que se chama Presencia do Finisterrare e é unha imitación, en certa maneira, variantes, claro, de Juan Gil Albert. E xoga un pouco con esa dialéctica atlantismo-mediterranismo que tan fecunda foi sempre en Galiza, bueno, do que Risco teorizou tanto e logo estivo un movimento atlántica, figuras como Antón Patiño que teñen analizado moi ben estas cuestións que son complexas pero que son moi interesantes. Pódese caer no risco realmente do tópico, porque é moi fácil caer, pero que ilumina moitos aspectos. Este país foi un país de tantas sombras que non viña mal que esta xente nos iluminase en claves esenciais de nós. Presencia do Finisterrae. Dicimos, é un fisterrado. E queremos dicir que está forxeado nas ribeiras dun mar sombrío e tráxico como curuxa turxante ou corvo a depredar. E queremos notar que ama arribase os cabos, a cantiga do merlo nas mañás de marzal, os mananciais escuros nas umbrías das fragas. Que se a súa casa o amor achega a arelanza dunha ollada, ponse a citar os cabos do alén mar e naufraga. Que a vida é nave ou pasear o que pasan alén da eternidade. Me permitides un segundinho nada máis, que tamén hai unha cousa que me está chendo. Non escuitades de fondo unha alarma que sona constantemente dun teléfono? Non estades escuitando? Bueno, millor, porque a mellor nesta esquina nada máis. Era por se alguén a tiña posta e non a escuitaba. Non, vale, perfecto. Adiante. Bueno, son Xosé Iglesias, son un mariñeiro galego. Sí, sí. Mariñeiro patente. Bueno, moitas gracias, Antonio, polo convite, a ti por fazer estes actos tan bonitos sempre. Padi, bueno, vamos a ler un poema que ten un nome moi raro, titúlase BBC 198 kHz. É un poema que une moi ben o que é a nosa fisterranía con eses mares nos anos de Irlanda. Son un patrón de pesca de toda a vida aquí, que
en Cee, anduve unha marta da vida aquí, pero quisen, na miña trayectoria, como patrón de pesca, coñecer eses mares, e ali cheguei a estes mares de Rocal, os mares tremendamente peligrosos, e os mares de Irlanda. De feito, o último porto no que estuve foi en Galway, apresado precisamente durante 7 días, porque según os inspectores irlandeses que a malla que media 1 centímetro menos, hasta que hora deixei eses mares, nos que estuve casi 5 anos, e levo 23 anos como barquillo. No, pero este poema é un poema que eu, cando, despois de estar aquí en Fisterra e vivir intensamente a pesca de baixura, me atopo con que chego ao marco de Ourensol, e o primeiro que ves é unha libreta, unha libreta xa rematando, onde todos os días o patrón de pesca apuntaba o parte da BBC. Por qué? Porque o parte da BBC, daquela, estamos falando de fai 20 anos, era un ritual, non? O mellor parte do mundo quizás é só o parte da BBC. Ora os tempos foron cambiando, ora os barcos levan unha antena así enorme que colle vía satélite e ten os partes que temos nós. Non sempre digo que actualmente os patronos de pesca somos todos patronos de pesca light, e o parte meteorolóxico mirou no Bingurú, como mirades todos, e prácticamente non falla, non? Pero cantas redes se perdían daquela cando non había partes meteorolóxicos. Este parte meteorolóxico era moi fiable e había que escribir todos os días, non? Empezaba Biscay, nos primeiro escribíamos así, Biscay, Finisterre, Solon, Difasnet, Aresi, Shannon, Rockall, iban dicindo, non? E a este parte meteorolóxico, que é un aqueles mares, escribín tantas veces, porque ainda o siguen radiando, na frecuencia esta de 198 kilociclos, era un parte que os patrones do Ourensol o salvou de muitísimas pérdidas humanas, porque, claro, tiñan anticipado un parte meteorolóxico moi fiable. Remata de unha maneira que é así, que quizás eu ainda estou escribindo un poema que son os mandamentos do mar, pero quizás isto podría ser unha definición do que é un mandamento mariñeiro do Ourensol, non? Que podría ser o mandamento número 9, a bodega é a áncora do océano, que sin encher a bodega non podemos, e o 10º podía ser sin peixe non hai retorno. E o poema di así: Biscay, Finisterre, Solon, Difasnet, Aresi. No arbo as palabras como lóstrigos, hercios encriptados nas ondas, sentencias firmes de un deus alleo. O mapa das isóbaras grava nos ollos un coitelo, os patróns escriben no diario o nome da ficha a xogar na ruleta. Borrasca, anticiclón, west to northwest, 4 to 7, sin estrelas, non hai coordenadas, sin horizontes, o rumbo racha rosa pola súa raíz. Shannon, Rockall, Malin, Hébrides. As estachas ábrense camiño entre os norais da rutía, ningún amarre, ningún nó sostén as amuras ao firme. Cara ao leste, Kiribex berra os nosos nomes no Código Internacional. Somos escravos do aparello, do brente que engulío a carta na que navegamos, Railway, Bantry, Milford Haven, Casteltán, calquera patria nosa, ante a porta que colasa as agullas, 940 milibares de quebranto na sobrequilla. A bodega é a áncora do océano, sin peixe non hai retorno. Force 10, increasing to 7 11. Gracias. Só permanece o que construíron os poetas. Eso nos dixo Hölderlin. E hoxe estamos ilustrando. Cando decimos que só permanece o que construíron os poetas, non quere dicir que é aqueles que escriben poemas. Porque o poético vai moito máis alá do poema. O poético é unha actitud ante a vida. O poema que vai a convocar ao poético. O que estamos facendo aquí é un acto poético dunha magnitude enorme, que nos ven a dicir algo moi importante. Seguramente todos concordamos en que vivimos nun mundo totalmente inaceptable, horroroso, cada vez menos explicable. Pero non é o único mundo posible, está claro. Por qué? Porque nós estamos hoxe aquí a iso, a que vimos aquí, a dicir que non é só posible ese mundo, hai outros mundos posibles. E aquí o demostramos. Porque aquí non facemos nada deses horrores, nada desas cousas inexplicables. Aquí vimos a facer o que é un mundo amable, un mundo sincero, un mundo verdadeiro, un mundo de cariño, de abrazo.
o que construín os poetas. Nós todos somos os poetas construindo ese mundo. Vimos a eso, a dicir que non estamos de acordo con ese mundo inexplicable, e que existe outro. E nós damos fe dese outro mundo. Eu teño 3 poemiñas aquí, chamolle sempre poemiñas, polo cariño, que eles mesmos nos ven. Sen máis territorio que o mar e a taberna a deriva, sen máis compañía que as gaivotas, os mascatos e os corvos mariños, sen máis amor que a túa fragancia, sempre neste océano solitario, respirándote. Agora son parte de ti, dun mar constante e a súa historia non escrita. Por fin sei a que tribu quero pertencer. Ao pobo dos mariñeiros, que son máis aves mariñas que homes sobre a terra. A patria do mar son os vellos mariñeiros. Isto se viu para enfatizar de vellos mariñeiros. A patria do mar son os vellos mariñeiros que converten o mar en algo humano. Sen eles o mar non sería máis que auga sen misterio, sen historias, sen paixóns. Agora o mar ten algo que era meu. O vello mariñeiro que eu amo. Comparto porque o mar soubo darme moita vida. Moitas grazas. Hai unha cuestión que me parece especialmente feliz aquí, porque o ano pasado estivemos aquí sendo felices, convocados por Antonio, por Miguel, por Troncoso, e leímos estes mesmos poemas. E agora que ven, espero que volvamos a ler estes mesmos poemas, unha repetición para que o mundo se entere dunha vez que hai outro mundo posible. Gracias a Dios. Now vamos a rematar este acto porque Chisco Ferro non está, non está aquí presente. Entonces vamos a leer o último poema, Padi, e con isto vamos a rematar o acto. Vamos a rematar o recital, despois coñeceremos en exclusiva o vídeo que preparou Juan Lesta, que aínda non está rematado de todo, porque temos que agradecerlle o empeño que lle puxo, non despuxo de moito tempo para facelo todo, pero xa está casi rematado. Veremos unha versión que non é definitiva, pero veremos o vídeo en cuestión. Vale. E o que si me gusta, o que me gustaría, se me permitides un momentiño, non sei se está Carlos por aquí tamén, estades todos aquí, non? É que acabo de recibir un WhatsApp de Manolo Rivas, que me dixo: ben querido Pepe, sinto moito non poder estar hoxe convosco. Fortes apertas a todos, pero especialmente para Carlos Núñez, Antonio de Toro, e en especial para Padi Bush, o Amergín que fai un rosel de ardora e vagalumes entre Galicia e Irlanda. Había que lerlo. Ahora vamos a recitar o último poema titulado téndelo por certo nas follas que vos repartimos, chamase Gini en Carnota. É un poema que recientemente escribiu Padi, cheo de resonancias de toda esta zona que a vos sonará familiar. Tuvo unha gran amabilidade de dedicarme a min e me insistiu que eu fixera a versión, que lera a versión en galego. Entón, el vai ler a versión en inglés e eu despois ler a versión en galego, a pesar de que tendes, xa digo, aí nas follas que vos repartín este poema. Chámase Gini en Carnota. Tamén é necesario contextualizar este poema un poquinho, só un poquinho, brevemente. Únicamente dicirles que a él sugeriu este poema. A idea, por ese nome de Gini, é unha alusión ao poema premio Nobel falecido hai uns anos, Seamus Heaney, que eu trouxe aquí a Fisterra no ano 2000
Estou por esta zona, en Carnota, en compañía que David Clark e outros amigos. Entón, ele veio salir para ver neste hórreo, e resulta que neste hórreo había unha foto que David me mandou moi amablemente, que están os dous deitados na erva, por iso faise referencia aquí, deitados na erva, depois xa veredes. Tamén había un cabalo branco, que sigue estando ese cabalo branco pastando continuamente en Carnota, non sei se ten ese o propiedade dese campo, desa van atando cada día a un pé diferente ten pés, a cabeceira de Carnota, vai non cambiando para que vaya tendo que comer, claro, que non vaya arrasando con todo. É que para seguir con a contextualización, resulta que ao pé do hórreo, hai tamén frente hai un columbario, un pombal, vale? Que ten connotacións, incluso ca iglesia que está ao lado, chamase Santa Comba, quero recordar, que ten resonancias gaélicas en irlandés, é Columkill, non? Pois todo ese conxunto do cabalo branco, a iglesia, o fambal, estando ali, pois ao poeta suxeriulle esta idea de escribir este poema. Entón, vale de escoitar, vai ler en inglés, e vou lelo, a pesar de que tendes aí, en galego. Whatever you like. And Carlos, I think is going to accompany us, I think. Thank you. A special thank you to Carlos for wonderful music and for coming here, especially for this occasion. Very, very grateful. Hini at Carnota for Antonio de Toro Santos. It was when you recalled him stretching out here on the grass beside the Ohio, its ornate pillars uplifting the airy stone granary. It was then I sensed how much he must have felt at home here. Even with the carved granite elaboration, he must have loved this inhering rootedness, loved the white horse pulling the long stretch of its tether towards him, muzzle dripping grass. I conjured then the broad rotundity of his vowels, his sidefuls of edged consonants falling in rows. Let me not, I pray, relinquish my grasp of such places of stone, of stored grain, of meadows and meadow flowers, of this columbarium echoed in a Iglesia de Santa Comba close by, all invoking Columkilla to spread his gentle wings in pilgrimage from the home place, and fold them near this white horse, for all the world the same that nuzzled love at the saint's own deathbed. Let me not ever waver in this, nor let this warm amplitude ever waver from its dear embrace. Hini en Carnota, dedicado a mí. Foi cando dixeches que ele se deitara na erva, ao pé do hórreo, cos seus pés adobernados, erguendo a ventilada trulla de pedra. Foi entón cando me decatei do moito que aquí se sentiría, como na súa casa, aínda coas súas traballadas elaboracións, graníticas de seguro, que a él lle encantaría este enraizamento inseparable. Lle gostaría o cabalo branco, tirando da corda longa, cara a ele, o fuciño pingando erva. Pensei que ouvira esta rotundidade
mol das vogais, consoantes afiadas, segadas caendo en ringleiro. Prego que non me deixes renunciar ao meu entendemento de eses lugares de pedra, de froito gardado, de prados e flores da pradeira, deste columbarium ecoado perto da igrexa de Santa Comba, conxurando a Columkiri para atender as súas as delicadas, un peregrino da miña terra para darlles apertas aquí ao pé deste cabalo branco, aquel que acarillou o amor polo mundo inteiro no seu leito de norte. Non me deixes dubidar disto, nin permitas que esta lagarimosa amplitude nunca se separe do seu amado abrazo. Lorenzo de Medici. Thank you. Bueno, que non parece un desagradecido por non darlle as grazas a Padi por dedicarme a canción de la Fisterra. Claro, o que pasa que me parecía, bueno, pues xa me parecía moito que mo dedicara, non? Pero bueno, si que a verdade ben así non ser agradecido, non? Gracias a todos vos por estar aquí. Estou desexando que saiades no sol, porque non sei se estaré escollendo unha insolación aí importante. E no capítulo de agradecementos tamén quero agradecer tanto a Manuel Canosa, que é concelleiro de Fisterra, como a Luis Insua, que é o alcalde, que tiveron a ben acompañarnos hoxe, e disfrutando deste evento universal que une Fisterras. Gracias por todo. Vamos a ver agora o vídeo de Juan Lesta. Vamos a poñelo aquí. Xa digo eu que nunca chove a justo de todos, e se ora estuvera isto nubrado, veríase moito millón. Pero, que vamos a fazer? Padi, Antonio, xa aproveitades para escapar do sol, se ves aí unha silla. Sí, que se baixan, non sei se baixan as persianas agora, colleremos un poquinho máis de luz aí. É dicir, Antonio, ahora que marchamos de aquí baixadas as persianas. Vides a por mí. Vamos a preparar unha silla aquí tamén. Onde está Padi aí? Por aquí. A ver se sodes capaces de verlo. Vos estades un poquinho arrimados para aí. Insisto, é unha versión que non é a definitiva, pero queríamos ter algo hoxe preparado. Bueno, temos aquí a Juan Lesta entre nós, así, por favor, me gustaría que lle deres un aplauso. Juan Lesta, que a pesar de que ten unha xenda imposible, non quixo deixar de participar neste evento, deixando para a historia esta peza audiovisual. Non sei se vedes un poquinho de todo. Sí? Porque non hai créditos, pero que hai que dar gracias a toda a xente que xa mandou, que nos deu voces para que formaran parte do vídeo. Sí, ao final non podemos poñelas todas, porque me dixo... Están casi todas. Sí, dixo, valorei, o sea, non te ven moi en conta a capacidade que tes de convocatoria para pedir voces. E eu dixo, podías mandar algo a voz, tal... E claro, todas non podían sair, nin todas no seu máximo espectro, pero sí que vai a sair. A ver, dai o volumen máximo que podas. E vamos a ver esta obra. This terminal shore endlessly translates itself. Finisterre. Finisterre. Ultima Thule. Land's End. Towards what end, traveller, might you go to the ends of the earth? Objetivo. Por ti mesmo. Por sabedoría. Por peregrinaxe. Para ver o sol por desafiante no medio do inverno na mar infinda. Para xexar o que pode haber detrás do brillo do sol, dos suspiros mariños. Se te atreves con guedello, debes subir o cabo elevado, ascender a torre que defende a costa da morte.
Hai rumores de que os custodios saben o que hai alén do horizonte. Puedes quedarte, permanecer absorto en puertos abrigados, colmados de moluscos. Bosques con trinos suaves que anuncian praderas, columbaria, el caballo atado, hórreos rebosantes de maíz. Puedes elegir poner a prueba la creencia en la piedra oscilante, hallar remedio bajo el peso de una roca, ser obsequiado con el amor en las fisuras de un peñasco. He cinna a dhéanthar, ní mór gur bé finis teré, láthir do hosnathe, a ríis agus a ríis eile, ab initio. Espero que vos gustase. É unha obra artística interpretada, obviamente, por Juan Lesta, ao que lle debemos todo o seu tempo, que non foi pouco, por facer esta obra e por pasar aquí días e días facendo recursos e gravando cousas e facendo montaxes e todo isto. Bueno, imos a rematar xa e creo que imos facer con música, non? Abrimos aquí, entendo, correcto, abrimos todo e non faremos máis que subir a baixar. Pero xa, casi parecemos mariñeiros en veleiros. Todos o máis cerca que podo estar eu do Gran Sol. Vais a agradecer un poquillo de frescora, non? Xa faría así un poquillo de calor. Maestro, algunhas últimas palabras? Improvisar. Únicamente, unha vez máis, pois, moitas gracias a todos por vir, gracias a todos os poetas que recitaron, é todo un auténtico honor. Carlos Portera, a delicadeza e a franqueza, a pesar dos seus traballos, de estar aquí hoxe, aos músicos que están aquí presentes, que tamén non se concibe a poesía sin música, iso é imposible. E aos nosos hóspedes, ao Instituto Abergín, representado aquí por David Clark, Miguel Giraldez, e nada máis, creo que non resta nada máis. Moitas gracias a todos por vir a estar, e que tú, máis. Gracias, Antonio, gracias a ti. Bueno, pues ante tanto talento galego internacional, además recoñecemos a un gran mestre, o profesor Sendón, que está aí entre o público. Foi o meu profesor mestre de matemáticas. Que cousa. Buddy, we heard in Ireland Christopher Columbus Colón was Irish, pero non sabemos moi ben que Colón era galego, verdad? Bravo, sí, señor. Bravo. Sí, señor, sempre. Ben, si Cristóbal Colón era galego, Cristóbal Colón escoitou unha marcha que xa existía entre as cofradías de pescadores daquela Galicia, pois do século XV, do século XVI. Daquela xa existía esta marcha, a marcha do Antergo Reino de Galicia.
Rematamos. Perfecto. Exactamente. Graciñas. Agora vamos a facer unha gran exaltación da amizade, dándonos todas as apertas que non nos podemos dar mentre estuvemos sentados nesas cadeiras. Graciñas por estar aquí, e como ben decía Rivadulla Corcón, fago mías as súas palabras, hai outro mundo e debería ser este. E deberíamos ter todos os altofalantes nós e non telos que nos teñen. Graciñas.